In the town where I was born lived a man who sailed to sea, and he told us of his life in the land of submarines. So we sailed under the sun. Presentamos con las patas de palo, llegamos cojeando con las patas de palo, llegamos cojeando. Nos gusta somos. ¿Qué somos? Somos piratas, no tenemos miedo a nada. Somos piratas, los más buscados en estas aguas. En el galeón nos presentamos con los garfios afilados, pinchando al del lado, con los garfios afilados, pinchando al del lado. Los barcos abordamos y a los ricos les plumamos. ¡Eso es más! Somos piratas, no tenemos miedo a nada. Somos piratas, los más buscados en estas aguas. En el galeón nos presentamos con los parches remendados, en el ojo equivocado, con los parches remendados, en el ojo equivocado. Nos gusta el mar y las aventuras peligrosas. ¿Qué somos? Somos piratas, no tenemos miedo a nada. Somos piratas, los más buscados en estas aguas. En el galeón nos presentamos con los dientes mellados y el aliento a pescado, con los dientes mellados y el aliento a pescado. Valientes lobos de mar y locas banderas negras. Un barco llega para enseñar, se reúnen y los piratas, entonces con una nave para de oro y muy. En el galeón nos presentamos con las patas de palo, llegamos cojeando con los garfios afilados, pinchando al llegado con los parches remendados, en el ojo equivocado con los dientes mellados y el aliento a pescado. ¡Barco a vista! ¡Oh, somos piratas, no tenemos miedo a nada. Somos piratas, los más buscados en estas aguas. Somos piratas, no tenemos miedo a nada. Somos piratas, los más buscados en estas aguas. Todos somos terribles piratas e levamos penentes de prata e un loro moi parlanchín que durme nun calcetín. Imos nun barco de madeira cunha enorme bandeira negra, tan negra como o carbón e cun esqueleto molón. Todos se botan a tremer cando nos ven aparecer e cando chegamos á terra a xente de mar berra: Pobre de nós, nai querida, iniciade xa a fuxida, botádevos a correr pa que non nos poidan coller. Un día decidimos marchar, o capitán dixo a zarpar, imos a buscar un tesoro que está a rebosar de ouro. E con toda a tripulación avistamos un malecón e baixámonos nunha praia aínda sen levar toalla. E por espazo en ristre dámoslle o loro al piste. Pois se tardamos en volver, que o loro poidese comer. Xa levo un mapa pa non meter a pata e con gran bravura berrou a buscar o tesouro vou, acompañado de mi compre Mura, que ten a cara moi dura. Pero na selva vivía desde había máis dun día unha tribo de salvaxes que non levaban traxe. Despois dos piratas os topamos, menudo susto nos levamos, porque nos querían comer, moito tivemos que correr. Tanto medo pasamos que nunca máis buscamos aquel famoso tesoro que estaba cheo de ouro. E desde aquel entón visitamos terras a mogollón na procura dun lugar onde poder descansar. E demos cun paraíso, pero shh, non podo falar diso. O meu nome é Don Capitón e goberno este galeón. Planeo, ordeno e mando, e berro de cando en cando. Son o almirante Bravucón, o máis valente do navío. Se ben todos din que non, penso que é desvarío. Boto ron nun caldeiro, Brugal me chaman de nome. E se non bebo o día enteiro, non son nin medio home. Somos as irmás Malasaña e cando algún se escantilla, co trabuco dámoslle caña ou pasámolo pola quilla. Son o cociñeiro francés e vos fago caldo afumado. E tamén rico soufflés coas tripas dun pescado. Aquí está Johnny o Torto, aunque ninguén o crea, tanto cheiro a morto que a miña presenza marea. Que vida tan funesta para unha dama raptada. Se consigo saír desta, cun rico estarei casada. Todos me din os sonetas. Paso o día na cama soñando que pesco fanetas, o que descalzo unha dama. No timón son un novato e navego con desatino. Pérdome todo o rato e nunca chego ao meu destino. Toda a vida de polixón, paseo pola cuberta. Durmo nun barril de ron e cando non, estou alerta. O máis pesado de todos, son o loro, que tormento. Falo ata polos codos, non calo ni un momento. Membros da tripulación, mandeivos chamar porque teño un anuncio que facer. Polas barbas de Neptuno! Sonecas, xa estás dormindo outra vez? Non, non, que teño agachando. Podes petar como un bicho moruno, verás como esperta. Mellor tira aos tiburóns, non vale a pena que manches a espada. Gaios e centellas, colgaide do mástil para que sirva de exemplo. Silencio, rufianas, ou iredes parar a unha illa deserta. Rufiana, rufiana. Cala, Quirico! Ese meu puño pesado para fiar. Cando yo gordo. Podes nadar para facer croquetas. Cando yo gordo, cando yo gordo. Collede ese paxarillo extraño e levade á bodega. Escoitade todos, mariñeiros de auga doce, xa levo 30 anos navegando e non gañei un patacón. Coa mala fama que temos e non sacamos nin para ron. Iso si que non, antes convírtome en alimento para os peixes. É mesmo de crer. Que arrepío, vou esvaecer. Polas aletas dun tiburón, como non se me ocorrera antes? Podemos pedir rescate pola damisela. Iso, que non fai máis que queixarse por todo. Non podo quedar impasible ante tamaña infamia. Prepárate para ir visitar aos teus antepasados. Que valentía! Menos mal que aínda quedan cabaleiros neste mundo. Mágoa que non trouxeron can, que senón non se me escapaba. Calquera é valente cun home desarmado, rufián violento. Por Xúpiter aos sete mares, son capitán do barco, dono dos vosos destinos. Pois hasme mentar, treme nos confins da terra. E vós, non me deixades acabar nin unha frase. Pois esperade a oír isto. Retírome, deixo esta vida noxenta. Que? O que oístes? Retírome. Pero que será de nós? Imos explorar o mundo en busca de algún lugar paradisíaco onde poder retirarme e vivir tranquilo o resto da miña vida. Os que queiran, que fiquen comigo, e os que non, que os leve unha galerna. Por fin as miñas pregarias foron oídas. Por fin poderei buscar un bo partido. Todos aos vosos postos, tunantes! Timonel, pon rumbo a estribor. E ti, fai dirixir esta noite, que pronto chegaremos á terra. Terra á vista! Que non saiban que somos piratas. Arriades a bandeira e preparádevos para desembarcar. A onde van? A ver a quen manda nestas terras. Pois entón supoño que irán ao palacio de Drácula a ver a raíña. Por si, lévenos alá. Subo. Ah, miña nai, sei que lle deu ao ron para almorzar, pero non ve que conduce ao revés. Non, señor, é que aquí condúcese pola esquerda e no resto do mundo onde conducen ao revés. Serán revirado. Como se chama esta cidade? Londres, a cidade máis bonita do mundo. Iso haberá que ver. E aquilo que se ve ao fondo é Trafalgar Square, a plaza máis famosa da cidade. E ao lado está o National Gallery, o mellor museo do mundo. Calquera venado con esta neve, pero se vostede di. Pois así hai sorte de que non chova, porque aquí chove día si e día tamén. Que ben. Ahora imos pasar pola ponte de Londres. E daquilo que se ve ao fondo é o Golden Eye, a noria máis grande do mundo. Mide máis de 1000 pés. Miden en ver, e logo non oíron falar de min. É que número de zapato uso, porque non será o mesmo medir cun 40 que cun 35. Que ocurrente é que aquí temos as nosas propias unidades de medir. E por curiosidade, que usan para pesar? Bolsas de patacas ou sacos de fariña? Terrible, señor. Serán revirando. Chegamos á nosa... Aquel edificio tan espectacular que se ve ao fondo é o Palacio de Buckingham. As súas portas están flanqueadas pola Garda Real, a máis maxestuosa do mundo. Como non? Pois parecen fantoches con eses sombreiros. Chegamos ao noso destino. Son 4 libras. E logo non teñen cartos para pagar. Que usan? Que pagan con menos que pesan? Oféndeme tamaña ignorancia. A libra serve para pesar, pero tamén é a nosa moeda. Claro, aínda non saben que no resto de Europa usan o euro. Alá eles. Serán revirando. Esixo ver a raíña. Súa graciosa majestade, a raíña de Inglaterra. Quen que vai contar un chiste? A que debemos a súa visita? Estou buscando un país no que poder retirarme e vivir tranquilo o resto da miña vida. Pois non encontrará mellor país no mundo que o noso, e para agasallalos neste encontro fixen chamar ao mellor grupo do noso reino, os Beatles. And he told us of his life in the land of suffering. So we say. Submarine. Our friends are all aboard. Many more of them live next door. And the band begins to play. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. E agora que é? Infantil tamén vide, por favor. Infantil. É a hora do té publicitario. Non probarán nada tan delicioso como o té inglés. Se esta bebida inmunda é o mellor que teño no país, iscamos de aquí correndo. Nunca estiven tan de acordo. Estranxeiros. In the town where I was born lived a man who sailed to sea, and he told us of his life in the land of submarines.